Mañá comezan en Pontevedra as obras nas rúas Ribeira dos Peiraos, Palamios e San Roque de Abaixo. As actuacións rematarán o venres e buscan mellorar a mobilidade e a seguridade viaria nesta zona. Esta é unha zona que levaba moito tempo sen actuar sobre ela, levaba bastante tempo e co cal precisaba algún tipo de actuación de mellora do espazo público e cando digo mellora do espazo público non me refiro só o que son pavimentos, refírome a que era necesario tamén mellorar a mobilidade en xeral, a accesibilidade e, por suposto, tamén a seguridade viaria. Os traballos irán máis aló da pavimentación dos viais. Entre as medidas previstas está a do cambio de sentido da circulación dos vehículos na rúa San Roque de Abaixo. Detectamos moita presenza de coches e, xa digo, picos de velocidade que poden ser perigosas para os peóns e o que facemos é cambiar o sentido de circulación que agora está de baixada de San Roque cara a Palamios e o que facemos é poñelo de subida da Ribeira dos Peiraos cara a San Roque, sentido subida e acceso restringido a residentes e servizos. Co peche de Raíña Vitoria o tráfico e con esta medida os vehículos que queiran chegar ata a zona da Praza de Galicia e do centro da cidade terán que facelo ben pola Ribeira dos Peiraos, ben por Manuel del Palacio. Por fora, non poderán torcer á esquerda por ali. Primeiro, porque o sentido é para arriba e segundo, porque o acceso, insisto, queda restringido a residentes e servizos. A reordenación centrarase tamén noutro punto conflictivo. Trátase do paso estreito que hai entre a parte traseira do Instituto Sánchez Cantón e a entrada ao gimnasio Mazesport, xa na rúa Palamios. O paso estreito vai a quedar como zona de convivencia con preferencia peonil e, polo tanto, limitado a 10 km/h como no resto de zonas de convivencia da cidade. As obras afectarán tamén os aparcadoiros libres da zona. Gran parte quedarán reservados como servizos para atender as necesidades das dúas escolas infantís. Ademais, elevaránse 3 pasos de peóns en Ribeira dos Peiraos, Palamios e San Roque de Abaixo e instalaránse outros 4 reductores de velocidade.